Calidade. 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 E se calidade fose un lugar? Galicia Calidade. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Non te vas. Polo seu currículo non sei, pero pola súa foto... Ei, chavales, mirade a foto que me pasou Ana. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Calidade. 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 E se calidade fose un lugar? Galicia Calidade.
A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Aquí usando el ratón. Tienes que ir para adelante para pensar. ¿Cómo quedan los chicos? Las mayores. No, las mayores ya sé que está mayor. Ah, vale, por eso. Pero bueno, van perdiendo la memoria. Sí, van perdiendo. Y tercer, cuarto, final. 10-50. Cambiamos.
motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada.
Calidade. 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 Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade.
motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Calidade. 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 Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Non te vas. Polo seu currículo non sei, pero pola súa foto... Hey chavales, mirad a foto que me pasou Ana.
A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Calidade. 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 Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade. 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 Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Non te vas. Polo seu currículo non sei, pero pola súa foto... Ei, chavales, mirade a foto que me pasou Ana. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Calidade. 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 Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade.
falta, sin falta. Calidade. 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 Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade.
El último cuarto. Se lleva 30 puntos. Tío, por el porqué se le lleva. Bueno, más un tiro libre, 24. Calidade. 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 E se calidade fose un lugar? Galicia Calidade.
Calidade. Calidade. Calidade. Calidade. Calidade. Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade. Es difícil 5 contra 7. Normal que se sorprenda. Normal que se sorprenda, joder. Buenas tardes.
¡Grande Roy! ¡Roy de Redondela! ¡Vamos, vamos, vamos!
Cifuentes como Vázquez. ¡Vamos! ¡Grandes, chavales! ¡Mucho mérito, chavales! ¡Mucho mérito! El árbitro que salga en la otra, ¿eh? ¡Grandes, chavales! ¡Como Vázquez! ¡Como Vázquez! ¡Como Vázquez!
motivación non para.